Era visto. Anselmo arruinado. Pero estás seguro que vai subir tanto? Pois entón inviste todo o que teña en comprar cobre de Alturistán. Da igual, hipoteca a casa, a nave, todo. Un negocio así non se pode perder. É unha orde. Que negocios, don Anselmo? Un negocio redondo, Moncho. Un contacto que teño díxome que o cobre da República de Alturistán vai subir moitísimo. Mañá destas horas vou ser o home máis rico a este lado dos Hallas. Vamos. Parecía que don Anselmo ia triunfar unha vez máis, pero non. A cousa torceuselle. Non lle saiu como ele esperaba. Sen nada. Quedei sen nada, completamente arruinado. Pero está seguro, don Anselmo? Completamente, Moncho, completamente. Houve un golpe de Estado en Alturistán e o novo presidente nacionalizou a produción do cobre. E eu quedei sen casa, sen nave. Ata tiven que mandar a mamá a vivir coa súa irmana. E eu vim aquí porque sei que vos me apreciades de veras. Claro, amiga. Que vergonza, non teño nin onde caerme morto. Nin sequera un sofá de pobres como este para poder dormir unha noite. Sería pobre, sí. Pero seguía sabendo ser persuasivo. Home, se quere, pode quedar a dormir esta noite aquí. De verdade. Grazas, Moncho. Grazas, amigo. Elvira, moitas grazas. Ai, agora doume conta de que desaproveitei a vida. En lugar de coidar a xente que me quere como a vos, pero eu pido unha nova oportunidade para poder portarme ben e devolver todo que me estades dando. Xa sei o que estades pensando, amigo. Que todo era conto, pero estades equivocados, eh? Cambiou de vez. Dixo enemigo son cristiano, apostólico romano, pola graza do Señor. Pero que fai, don Anselmo? Que tal? Bos días. Non, é que xa me di conta de que esta roupa estaba sen pasarlle o ferro e dixen adiante, Anselmo. Por certo, espero non tervos despertado e que antes estiven facendo a limpeza. E xa tedes o almorzo preparado na cociña. Pero non tiña por qué, don Anselmo. Claro que sí. Vos abrichete nas portas da vosa casa e eu quero abrirvos o meu corazón. E en canto remate con estas pezas de roupa, vou marchar a facer a compra. A comprar non, a meu súper non lle toque que a Cala a mata. boca, home, se o home ten a ilusión deixa. Por que lle quitas a ilusión a Pancho, ele? na casa mandan as mulleres. Ala, a almorzar, que se enfrían esas tonadas. Iso. Que bonita é a vida en familia. Case choro da emoción. Elvira estaba encantada tamén, eh? Don Anselmo facíalle as cousas da casa todas. Pero a cousa non acababa aí. Está riquísimo, mamá. Pois fixo don Anselmo. Diz que así é como fai súa nai. Ele non come. Non. Foi doar sangue. E despois diz que vai de voluntario ler uns contos aos nenos enfermos. Sei que quere compensar todo o mal que fixo na súa vida. Levo claro. Mira, por favor, dalle unha oportunidade. Don Anselmo xa non é o que era. Non as teño todas comigo, eh? Eu non sei, eu últimamente noto raro e non sei o que será. É que agora é boa persoa, Kevin. Non é iso, papá. É que últimamente non me insulta cada vez que me ve. E iso a min fáiseme raro. Don Anselmo era un home novo. Que tamén lle estaba sentando isto de ser pobre. Sei que non debería dicir isto, pero... No fondo alegrábame de que estivese arruinado. Non me creo nada. Don Anselmo non puido converterse nunha boa persoa dun día por outro. Quen é o seguinte? Mouriño? Home, por favor. As persoas non cambian así como así. Seguro que é un truco, Moncho. Truco para qué, payaso? Pois un truco que sei, terá un plan secreto para acabar co mundo, sabe? Silencio, que Más tarde os presentes. Toma, Moncho. Trouxenche o abrigo. Pin que saíras da casa sen ele e dixen a ver se Moncho vai coller un frío. Perdón, don Anselmo. Veu só para iso? Naturalmente. Non quero que o meu amigo Moncho poda coller un catarro. quere tomar algo, don Anselmo?
Non, grazas, Puscas, moitas grazas. Marcho que eu non teño cartas. Bueno, pero pago eu. Faltaba máis, Moncho. Amigo Moncho. Ademais, quedei na túa casa co teu fillo Kevin para axudarlle a facer os deberes. Moncho, amigo, dame un abrazo. E cóidate, coche, cóidate. Sí, don Anselmo. Adeus, irmão. Venga. Non parece unha persona nunca. A ver, Kevin, voucho explicar unha vez máis. Sí. A Segunda Guerra Mundial vai despois da Primeira. Primeiro é a primeira, despois a segunda. A primeira sempre antes da segunda. Ay, don Anselmo, que isto é moi complicado, que estoy para superdotado. Calma, con calma, paciencia, pouco a pouco, xa irá entrar. Vale, a ver, A ver, outro tema, que che parece? Repasamos as capitais de Europa? Ah, sí, por favor, iso sí que se me dá ben. A ver, cal, a ver. Unha doada. Veña, va. Francia. Capital de Francia. Capital de Francia. Ay, capital de Francia. É que eu teño na punta da lengua, pero... Aí, deme unha pista, por favor. Napoleón, a Revolución Francesa. No, outra pista. A Torre Eiffel de De Roma. Roma. A capital de Francia é Roma. No, Roma, pero está cerca. En fin, cambiamos de materia para non aburrirnos. Vale. Física. Falemos de física. Física. Física, Kevin. No, pero non, eu non teño esa asignatura. Mira, física. Este libro de propiedade é Kevin José. Ese son eu. Sí. E de que vai isto? Esta é a primeira noticia que teño de que teño física. Era como a quen ten un criado. Un chaval para os recados. E non se lle pasaba unha para que estivésemos sempre ben, Que non se estará pasando. Non sei, don Anselmo insistiu en poñer velas. Diz que se lle ocorreu cando lles puxo el tamén as anxudas para pedir perdón pola vida que levaba. Velas, tranquilidade... Que máis se pode pedir? Iso que é? Don Anselmo tocando o violín. Quero que sexa unha noite especial. Ai, mira ti. Eu que pensei que nos estaban ganando. Que equivocada estaba, Hai que ver o que cambiou. Pois, haberá que aproveitar o ambiente, non? Haberá. Tigre. Vouvos confesar unha cousa, amigos. Nunca tan feliz fora na miña vida. Elvira, por favor. Ai, sí. A ver agora. Oh, Moncho. Non sabe canto lle agradezo todo o que fai por nós, Non, por favor, o agradecido son eu. Non sabedes canto vos debo. Non se preocupe, don Anselmo, que todo ten a maño. Anselmo, para ti, só Anselmo. Escoitame. Fixéstedes moito por min e eu esas cousas non as olvido nunca. Nunca. Pero... Sí? Como? Todo? Agárdame aí. Agora mesmo marcho. que? Boas novas? Como boas? Boísimas. Houve outro golpe de Estado en Alturistán e o novo presidente quitou a nacionalización do cobre e legalizou o traballo infantil. Van producir moitísimo máis. Sorte, non? Non somente recuperei todo o que tiña invertido, Moncho, senón que vou ser moito máis rico que antes. Está claro que foi cousa deso que chaman karma. Don Anselmo fíxose boa persoa e o novo ditador do país ese legalizou o traballo infantil. Non, vese que unha cousa boa chama por outra. Ora isto. Canto me alegro por ti, Anselmo. Como por ti, Anselmo? Para ti son Don Anselmo. Don Anselmo, idiota. Pero como antes dixo que... Antes. Esas son cousas que se din cando se é pobre. Oh, que noxo. ¡Toma! ¿Qué? Saquei un 4, don Anselmo. Todo gracias a vostede. E como vostede me dixo, a Segunda Guerra Mundial é despois da Primeira. Toma, un 4, Idiota. Moncho,
Mañá a primeira hora na nave. Cada minuto que pase, cada minuto que che desconto. Que? Non lle volou a miña nota. Así é todo, xa botaba en falta o don Anselmo de toda a vida. Un cabronazo de medo, sen sentimento nin corazón. O de sempre. O outro era antinatura.